Por segundo ano consecutivo, Ribeira porá en marcha unha campaña de castración das colonias felinas. Segundo informaron fontes municipais, con ela trátase de dar resposta a un grave problema que se dá, principalmente no casco urbano. Dende o Concello solicitan tamén a colaboración cidadá, priorizando a castración de colonias onde os veciños e veciñas estean dispostos a facer unha achega económica ou existir moita demanda e poucos medios. É moi difícil ter unha colonia totalmente saudable, por así dicirlo, non, con todos os gatos castrados, entón imos a rematar esos pequenos puntos e logo imos a acceder a novas zonas, priorizando as colonias nas que os veciños e as veciñas estean dispostas a colaborar económicamente. Sei que iso non gusta, pero temos que escoller os puntos de alguna maneira. En todas as parroquias, en todo o municipio en xeral, hai puntos descontrolados de colonias, non podería escoller. Novamente, para levar adiante esta campaña, o Concello contará coa colaboración de Callejeros Barbanza. Esperamos poder actuar en colonias novas, que, pois, si é verdade que o ano pasado non pudemos actuar porque por falta de presuposto, entonces este ano tamén queremos, pois, aínda que non se castra a colonia inteira, pois, actuar aí. Todos estes gatos, ademais, hai moitas colonias que o necesitan porque hai que desparasitalos, necesitan desparasitacións, e necesitan un pouquiño tamén de coordinación con parte do Concello e da protectora para os alimentadores, para que eles vexan a mellor maneira de tratar esa colonia, vale? De xestionala de alguma maneira. E cando haxa algún problema con algún gato, pois ben que nos informen a nós ou que informen ao Concello, o sea, establecer un protocolo nas colonias felinas que é moi importante. Por qué? Porque crea, é verdad, conflicto.